Pateeime moitas cidades deste planeta. Sen embargo, cando me preguntan pola miña favorita, non o dubido nin un segundo. Londres. A capital británica é un conxunto de todas esas cousas das que é complicado que un non se enamore, e eu declárome irremediablemente fan. Debo admitir que as verbas que seguen non serán nin de lonxe obxectivas, pois adoro Inglaterra e todo o que la encerra, e Londres paréceme que alberga un cóctel explosivo que roza o perfecto. Moitos fomos os que nos preguntamos que visitaríamos en Londres se só tivésemos un par de días para facelo, e este foi o caso no que nos encontramos Sergio e eu. Dispoñémonos a recordar todo o acontecido paso por paso. Acompañádesnos. Nada máis despertar é case obrigatorio tomarse un té quentiño, que moi probablemente che facilitarán na túa habitación. Non está rico, tampouco sabe mal, é tradición. A primeira parada tamén a crin obrigatoria, e iso fíxome caer na conta de que ás veces Londres é inercia. Atopámonos en Westminster, admirando as casas do Parlamento e o asombroso Big Ben, o Támesis, de cuestionable beleza, e o London Eye, que ven a ser a noria máis grande do mundo. Continuamos e camiñamos á sombra de decenas de bandeiras do mundo, gardadas por eminencias da talla de Mandela. Seguimos camiñando para pasar polo número 10 de Downing Street. Atravesamos un lindo parque cheo de aves extrañas e tamén de fermosos cisnes. Cando nos damos conta, xa estamos ante o Buckingham Palace, observando aos seus gardas desfilar. Camiñamos en liña recta e chegamos a un dos meus puntos favoritos da cidade, Trafalgar Square. Un lugar cargado de enerxía, vitalidade e calma. Todo no corazón da inmensa cidade. A beleza obxectiva é elevada neste punto, vistas directas ao Big Ben, fermosos edificios rodeándoa e bonitas estatuas enchendo-a. E vida. Artistas de rúa, turistas e locais, a mestura que define Londres en si mesma. É o lugar perfecto para comer e marcarse unha sobremesa de horas, pouco propia deste país, pero que o meu corpo agradece a altos niveis. É hora de aproveitar un dos edificios que nos rodean, e por iso entramos na National Gallery, para desfrutar dos xirasois de Van Gogh e de estilos tales como o impresionismo. De camiño ao bo ambiente de Covent Garden, perdémonos en impresionantes tendas de viaxe e baixo farolillos asiáticos no barrio chino. Deixámonos caer polo British Museum para admirar a Pedra Roseta xunto con máis pezas exipcias e incluso cachos do mesmísimo Partenón. Fíxose tarde, xa non hai luz e, tras todo o día camiñando, as pernas empezan a fallar. Subímonos a un autobús, vermello, de 2 pisos, que nos deixa en Piccadilly Circus, abarrotado, como non podía ser de outra maneira, cheo de luces e de vos bailaríns. Tras isto, é hora de subirse de novo a un autobús e deixarse caer na cama unhas horas. Foi un día intenso e hai que descansar. Mañá será o tanto como a hoxe. Boas noites. Esta mañá a liña de postureo decaeu notablemente e decidín facerme un café, que é o que o meu corpo precisa. Subímonos ao metro, poñendo como dirección Highgate, o cemiterio no que se atopa a tumba de Karl Marx. A nosa sorpresa é superlativa cando nos atopamos con que para acceder a ela é preciso pagar 4 libras. Pareceme unha contradición en termos que mancha o seu nome e o seu legado, polo que abandono o lugar, de caída, e preguntándome como persoas poden ser admiradas ao tempo que non se honra a súa memoria. Esquecendo este incidente, perdémonos polas curiosas tendas de Camden Town e poñemos rumbo á zona das Torres para comer no meu restaurante favorito. Estamos en The Liberty Bounds, comida rica a prezo asequible, nun local británico a rabiar. Dende a nosa mesa podo ver a Torre de Londres e o Tower Bridge, ao tempo que o sol atravesa o cristal. A compañía vai en sintonía coas vistas. O meu medidor de felicidade chega a desbordarse, tal como levaba ameazando dende que pisei a cidade. Chegou o momento de desfrutar a beira do río do simple feito de estar aquí. Subimos ao alto do Tower Bridge. Desfruto de camiñar sobre un cristal a máis de 40 metros de altura. Desfruto da panorámica, das pequenas casas e dos grandes edificios, da luz, que vai menguando. O Tower Bridge é sen dúbida o monumento máis fotoxénico co que me crucei, e non perdemos a oportunidade de facerlle fotos dende todos os ángulos posibles. A miña mente síntese atraída polas mentes máis brillantes, e crin que ir a picar á porta de Sherlock Holmes para invitalo a tomar algo era un bo plan para o sábado noite. Deixámonos caer polo 221B de Baker Street. Ao non conseguir o noso cometido, pareceunos o momento idóneo de regresar. Era hora de volver a casa.